A Coral Polifónica de Noia celebrará do 22 ao 25 deste mes de novembro a edición número 42 da súa Semana Musical. Todo un clásico dentro da programación cultural do outono noiés. As actividades arrancarán o xoves 22, festividade de Santa Cecilia, cunha misa cantada ás 7:30 da tarde na igrexa de San Martiño. Ábrese o día 22, que é Santa Cecilia, a patroa dos músicos, e se abrirá con a misa cantada, como sempre, pola Coral Polifónica de Noia, na igrexa de San Martiño, ás 7:30. A continuación, ás 8:30, o primeiro concerto de apertura no Coliseo Noela. Actuarán o Grupo Vocal e Instrumental Atlántico e a Banda de Música Municipal de Noia. Logo, o venres 23, como sempre tamén, actuará, neste caso, este ano, actuará a Coral Polifónica de Noia xunto ca Orquesta, Banda e Coro do Conservatorio Felipe Paz Carvajal de Noia. O sábado 24 participarán o Coro de Nenos e Xóvenes do Concello de Noia e un coro de voces graves de Vigo. E o día 25, o domingo 25, que é o concerto de clausura, pois actuará a noiesa e soprano Esperanza Mara, acompañada de Juanma Varela, e, para rematar, a Banda de Música Municipal de Lousame. Dende o Concello, que colabora coa Coral na organización das actividades, destacaron que o programa deste ano terá unha conmemoración especial, ao cumprirse o centenario do pasamento do compositor local Felipe Paz Carvajal. Un feito que agradeceu tamén o neto do compositor, Sebastián Paz, que deste xeito, segundo el, ve recoñecido o traballo realizado polo seu avó ao longo de tantos anos. Está considerado como un dos grandes compositores, o máis prolífico en obras para banda do século XIX galego, onde estáse recuperando moitísimas obras. Entón, eu estou moi agradecido porque en Noia vanse contar cas bandas, con coros, e facerlle unha homenaxe a unha persona que ben o merece, porque que tanto fixo por Noia.